venres das festas de Taboada xa saben o que toca. Festa da mocidade en San Pedro, onde centos de mozos se unen para compartir unha cea popular e gozar da música nunha intensa noite de troula. O colectivo Marrao en Xebre recolleu testemunho da Asociación Marialeva que iniciaran esta cita agora xa consolidada. Nesta edición un cartaz moi completo con variedade de estilos a través de novas e clásicas formacións. O choio vai empezar ás 6:30 coa tradicional ruta polos bares de Taboada, que vai estar acompañada pola charanga Castro Vello. Vai seguir hasta aquí, hasta San Pedro, e ás 10 da noite é cando vai empezar a cea. A partir das 11:30 vai ser o momento da música. Nós creemos que é o principal activo da mocidade, e por iso imos seguir apostando pola música do país, non? A que temos máis cerca. Imos ter a Ruxe Ruxe, que é un grupo de rock que fai neste 2016 20 anos nos escenarios, a Rhythmia, que é un grupo con menos experiencia, pero que tamén non ten dúda ninguna, os Cuchufellos, que xa pódese dicir que son unha tradición da mocidade e que nos van acompañar na súa última xira, e finalmente os Rastreros, que é un grupo bravú, consolidado, aquí veciños nosos de Chantada, e que creemos que van ter, sobre todo, bastante tirón. Nada, o único animarvos a todos que veñades desfrutar cada un do que queira, pero sobre todo da música. Escoiten agora o que hai que facer para participar na festa de xeito completo. Este ano, pola compra da camiseta do festival, tes cervexa e calimocho de balde ata as 3 da mañá, e a cea, que consta de chourizo, panceta, empanada e pan, non? Vai haber camisetas á venda no propio festival, no bar, a unhas pouquiñas hasta que se acaben, e cando se acaben pois daremos unha brida, ca que tamén podes optar a cea e a bebida, non? Para todo aquel que non queira comprar a camiseta, ou se acaban, se quere vir, poderá consumir sin problema ningún. Haberá un bar con todo tipo de bebida que, simplemente será abonar o seu coste e poderá beber igual que o resto de persoas. Este ano, como novidade, imos ter a venda a posibilidade de que merquedes un vaso, o ecovaso, coa fin de producir menos lixo e ser máis respetuosos co medio ambiente, e manter o campo da festa nas mellores condicións e se producir a menor contaminación posible. O vaso que presenta o logo do festival polo prezo de €1. Se ao rematar a festa vos devolvédelo, devolvemos 50 céntimos. E se non podes quedar con el, que é un bonito recordo desta festa. Esperábamos mañá ás 6:30 para comezar a ruta. Adiante, mocidade!